A prohibición da pesca de fondo en 87 caladoiros de augas comunitarias tería un impacto sobre a economía galega de 816 millóns de euros. Así o expuxo a conselleira do Mar en comparecencia parlamentaria. Galicia vería impactada a súa economía en 816,7 millóns de euros e provocaría un colapso de moitas outras actividades marítimo-pesqueiras e da cadena mar-industria, ben pola caída logística, o arrastre comercial ou por a perda de demanda de bens. Neste contexto e con estas circunstancias, temos que definir ben o camiño a seguir para evitar que este regulamento leve por diante o noso sector pesqueiro. Ese camiño pasaría ineludiblemente pola presentación dun recurso xudicial por parte do Goberno Central, que a Xunta xa ten solicitado formalmente ao Executivo de Pedro Sánchez. Entendemos que a vía xudicial directa por parte dos Estados membros sería máis adecuada para frear este despropósito, por canto son os Estados membros os actores privilexiados neste proceso e a proba da legitimidade para recorrer sería máis doada que nos restantes casos. Con máis dificultades estaría o recurso por parte das empresas afectadas, legitimadas en canto que son directamente perxudicadas e que poderían levar ás entidades asociativas, lonxas e rexións como coadxuvantes neste proceso. Dada a gravidade do asunto e a súa trascendencia para Galicia, temos solicitado ao Goberno español, mediante carta do presidente Rueda ao presidente Sánchez e en unión a petición unánime do sector pesqueiro galego, que se interpoña recurso contra este regulamento para evitar a súa aplicación. Desde a Xunta apoiaremos cualquier actuación neste sentido, tanto do Estado como do sector. Aportaremos todos os datos, todos os argumentos técnicos e xurídicos que sexan necesarios. Se o Estado non presenta o recurso, aínda que teñamos poucas visas de prosperar, a Xunta presentará ese recurso. Dende o Goberno autonómico insisten en que o recurso debe ir acompañado dunha solicitude de medidas cautelares para suspender a aplicación do regulamento que entra en vigor o día 9 de outubro.